Durante 6 meses, un grupo de mozos rianxeiros de entre 18 e 30 anos recibirán formación teórico-práctica en silvicultura e xestión forestal. A Xunta de Galicia vende conceder a realización deste obradoiro de emprego, dirixido a mozos inscritos no Sistema de Garantía Xuvenil. O obradoiro de emprego Carnero Valenzuela, basicamente, está dirixido a temas de repoboación forestal e tratamentos de silvicultura. Busca un pouco unha línea de traballo que tiñamos moitas ganas de ir desenvolvendo, que é de que facer cos nosos montes, que tratamento dar para poñelos en valor, dai que sexa especificamente en zonas dos montes de Rianxo, entre eles pois unha grande parcela de aproximadamente unhas 15 hectáreas que ten o Concello de Rianxo no Barral, será onde desenvolvan o seu traballo e realicen eses traballos de poda, de tratamento das árbores, de ver que ferramentas, bueno, son necesarias para sobre todo impulsar despois unha capacitación laboral. A proposta do Concello non é casual, xa que ten constatado a existencia dun nicho de negocio ante a demanda por parte de empresas de xardinería de profesionais formados. Sabemos, ademais, que existe demanda por parte de algunhas empresas de xardinería para tamén contar con mocidade formada e con algún tipo de titulación para que pase a formar parte das súas plantillas. Por lo tanto, dáse formación e hai un pequeno nicho de emprego alrededor destas empresas que, en épocas nas que o tema forestal está pois, no punto de mira por temas de incendios, por tema de limpeza desas franxas de seguridade nos montes, pois adquire unha nova dimensión. O obradoiro dará comezo ao longo deste mes de setembro, unha vez se proceda a selección dos 16 participantes e os 5 profesionais que integran o cadro de persoal técnico e formativo. Non será o único taller de emprego con que conte Rianxo este ano. A espera da confirmación oficial, son moitas as posibilidades de que lle sexa concedido outro obradoiro na especialidade de pavimentación. A oferta será de 16 contratos durante 9 meses.